O meu nome é Isabel Castillo, son abogada de profesión, nací en Cambados, en Pontevedra, pero desde os 15 anos e de xeito ininterrumpido vivo aquí en Compostela. A xente me describe cun apelativo que creo que vai en conformidade coa miña personalidade. E ese apelativo que escoito continuadamente é que son unha muller combativa. Este recoñecemento supuxo para min unha honra, evidentemente, que se me considere como unha muller referente de Compostela, pois é algo que considero moi importante, pero realmente tamén foi moi desconcertante. Nunca pensei que tal cousa poidera chegar a suceder. Bueno, antes de comezar a miña profesión, tería sido interesante saber que o criterio que tiña naquel momento e que aínda sigo tendo a xusticia non se corresponde coa realidade e a veces é moi decepcionante. Sí, hai unha muller que é un referente, eu penso que fundamental na miña vida, que é a miña nai. Aí a tedes naquela fotografía, era moi guapa e que nos indicou o camiño da vida para que loitáramos por nós, procuráramos sair airosas na nosa vida, fixéramos carreira e que acometéramos o curso da vida con ilusión, con intensidade, con esforzo, con sacrificio e todo, penso que todo o que sou debo yo a miña nai. A miña frase máis socorrida en momentos onde a xente queixumbrosa sempre é a mesma e a chorar a cangas. Eu non me atrevo a dar consellos, pero si suxestións ou insinuacións para as mulleres do futuro. Bueno, as mulleres do futuro o que non deben de perder nunca é a fortaleza de espírito e chegar a donde a súa iniciativa e a súa paixón e os seus sonos lle indican que teñen que conseguir facer ese camiño e non verse derrotadas.